Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos coa información nesta xornada de xoves día 6 do mes de novembro na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe de cine, porque mañán venres hai unha proxección de unha película dentro do ciclo Mestre Mateo. Falaremos do San Martiño, da festa do San Martiño en Cerceda deste próximo sábado na parroquia de Cerceda, e tamén hai sábados de baile este sábado, e o domingo que ven hai un contacontos familiar, sabremos a que hora e cal. Tamén falaremos das subvencións para entidades deportivas e culturais, hai de prazo ata a semana que ven para poder solicitalas. Este luns que ven volve haber unha charla gratuita para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Falaremos da festa do motor que será neste mes de novembro, así como a segunda foliada de queixas. Tamén recordamos que se vai a presentar un fotolibro de un autor cercedense, de Alberte Sánchez. Falaremos eso e da renovación do DNI, que se pode facer de novo en Cerceda, e da oficina de rexistro clave, así como do programa de termalismo social do Inserso, que esta semana abría o plazo para anotarse. En cantos deportes xa estamos a xoves, sabemos o calendario dos nosos equipos da fin de semana que imos a repasar, e en canto tempo para mañán venres seguimos co paso dunha fronte que se irá traendo nubes e precipitacións. Pois comenzamos a crónica da xornada falándolles de ese ciclo de cine Mestre Mateo que se está levando a cabo en Cerceda, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Son 8 longometraxes que foron premiados cos premios do audiovisual galego Mestre Mateo e que se veñen emitindo ao longo destas semanas. Mañán, venres, día 7, volverá a haber unha proxección. Ás 8 da tarde pode verse a película As Neves. As Neves, mañán, venres 7 de novembro, ás 8 da tarde, de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda. E queda pendente para o venres seguinte, venres 14 de novembro, ás 8 da tarde, o documental Salvaxe. Como decimos, esta programación deste ciclo de Mestre Mateo, promovido pola Diputación da Coruña, son 8 longometraxes que se veñen emitindo e que, en principio, o obxectivo principal é achegar ao audiovisual galego ás vilas nas que non existe unha oferta deste cinema comercial de calidade e de produción galega. Mais temas. Falamos de festas esta fin de semana. Pasado mañán se celebra na parroquia de Cerceda, en todo o concello, a festa do San Martiño en Cerceda. A Comisión de Festas da parroquia de Cerceda ten todo preparado para este sábado. Un sábado 8 de novembro que comenzará a partir das 2 da tarde coa sesión Vermú, con disco móvil Impacto. Está prevista unha misa na honra ao San Martiño que quedou aplazada para o propio día, para o día 11 a 1 na honra ao San Martiño. Este sábado hai as 2 sesión Vermú con disco móvil Impacto, xa pode achegarse todo o mundo a disfrutar da festa do San Martiño. Ademais, todo apunta que o tempo vai acompañar. Ás 3 da tarde haberá ese gran xantar popular a base de empanada, callos, churrasco, postres, bebidas con café, con gotas, etc. A fartar, segundo din os organizadores, e recordar que tamén pola tarde haberá sorpresas e a partir das 9 verbena con disco móvil Impacto. Haberá unha gran carpa para poder disfrutar de todos estes actos este sábado. Lembren, teñen unha cita no campo da feira de Cerceda ca festa do San Martiño este sábado 8 a partir das 2 da tarde e ata ben entrada a madrugada. En canto aos sábados de baile, tamén este sábado que ven hai unha nova edición de sábados de baile no edificio do Museo do Moucho, no local social, na primeira planta. Dende as 7 da tarde hasta as 10 da noite estará o Dúo Caramelo. Dúo Caramelo será que amenizará esta nova sesión de sábados de baile para todos aqueles que queren pasar pois esas horas de diversión, de baile, de socialización. Este sábado, polo tanto, día 8, a partir das 7 da tarde ata as 10 da noite, sábados de baile no local social no edificio do Museo do Moucho co Dúo Caramelo. Haberá outra sesión de sábados de baile o sábado 22 deste mes e no mes de decembro haberá outras 2 sesións.
E este domingo, máis actividades. Este domingo que ven hai un contacontos familiar. O domingo día 9 ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda e con entrada gratuita haberá un contacontos familiar de Jara Ortiz chamado Lúa Triangular, nada imposible. Neste espectáculo de contacontos musical baseado no libro Marta e a Píntega da escritora Eli Ríos, a nena Marta coñece a píntega Oli e xuntas viaxan no mundo dos contos e, grazas a unha morea de aventuras, transfórmano nun lugar mellor, máis diverso e máis xusto, onde as princesas dos contos poden ser felices, o crearen e visibilizar as súas propias historias. O público participará de xeito activo e creativo a través das cancións coa voz e a percusión de Jara Ortiz, nunha mestura de música e teatro con humor, a literatura e a muñeira dende a perspectiva de xénero. Xa sabe, divertido contacontos musical este domingo, día 9 ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita para toda a familia. Falamos agora de subvencións, porque o Concello convocou as subvencións anuais para entidades deportivas e culturais. Para esta anualidade 2025, o Concello convocou estas subvencións, lembren, para entidades deportivas, culturais, para deportistas e para AMPAs neste ano 2025. O plazo vai a rematar xa o xoves que ven, día 13 de novembro. Último día para solicitalo, xoves 13 de novembro. Poden solicitalo pola sede electrónica ou, se queren, no rexistro. Atoparán todas as bases e información na páxina web do Concello. Se teñen calquera dúbida, poden chamar o teléfono do Concello, 981 68 50 01. Pero recordarlles tamén que no que se refire ás subvencións, como dato informativo, o Concello consigna para as entidades sociais, culturais e deportivas, a parte de outras colaboracións, as transferencias de subvencións de concorrencia competitiva máis nominativas, que suman en total 154.350 euros segundo datos do Concello. O propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, di que é unha cifra que ano a ano se ven incrementando, facéndolo como apoio a todas esas iniciativas veciñais cuxo empuxe é fundamental para a dinamización social do noso territorio durante todas as épocas do ano. Son verbas do alcalde cercedense. Cambiamos de tema para falarlles de esas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Hai 3 sesións, queda só unha, a última, que vai a ser este vindeiro luns, día 10 de novembro, luns 10 de novembro, este luns que ven pola mañán, dende as 10 ata as 11, no aula de informática, no Centro Cívico de Cerceda, ao lado do auditorio, terá lugar a terceira charla de Activa a túa vida digital. Realízanse charlas gratuitas dirixidas a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes, uso e manexo da cámara, fotografías, redes sociais, videochamadas, etc. Esta última será o luns 10 de novembro, o luns que ven, e se queren participar están a tempo aínda, poden anotarse nos teléfonos 881 025 131 ou no 644 529 990 ou achegándose pola mañán ali presencialmente no Centro Cívico no aula de informática que dirixe María García. Mais temas, falámoslles da Festa do Motor. Este mes volve a haber a terceira edición da Festa do Motor de Cerceda. Será o sábado 15 de novembro e terá lugar no campo da Feira de Cerceda e nos seus arredores a terceira Festa do Motor de Cerceda. Todo vai a comenzar ás 10 da mañá ca exposición de coches de compraventa, clásicos ou de competición. A 1 da tarde hai a sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar. Ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra a fartar, segundo din os organizadores, a base de empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. Precio para os adultos de 40 euros e para os xóvenes de 6 a 12 anos 18 euros, os máis pequenos gratis. Teñen de plazo ata o 13 de novembro, ata a próxima semana, 13 de novembro, teñen de plazo para poder retirar os tickets. Poden facelo no Bar JB, en R5 Store, ou con os organizadores, que son Rubén ou Gema. Pola tarde, ás 5:30, hai concursos con premios para os coches máis antigos, que ali se expoñan, para o máis baixo, para o máis ruidoso
ou para o que ven de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada no campo da Feira de Cerceda para poder disfrutar de todos estes actos. E non deixamos máis actividades e máis actos para este mes. Falamos da segunda foliada de queixas. O venres 14 de novembro, no campo da Festa da Abelleira en Queixas, organízase a segunda foliada de queixas, que será a partir das 7 da tarde. Haberá, ademais, castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional. Estarán de fora de Cerceda os larpeiros de Altamira e Sarillo de Aiazo, e de o noso concello estarán Folque Ruada da Silva, os irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda e o grupo San Martiño de Cerceda. Logo, a partir das 10 da noite, haberá foliada libre. Lembren que para todo elo tamén haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos. Tamén lles falábamos onte de que o venres día 21 deste mes Alberto Sánchez Regueiro vai a presentar un fotolibro chamado Silencios. Silencios é un libro de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre unhas 80.000. É un libro que fala do silencio como espacio vivo e do amor como forza que construye a vida real, para observar e para a calma. As fotografías acompañan o silencio, texto e fotografía funcionan como un só corpo. O seu autor, Alberto Sánchez Regueiro, quere que aqueles que o lean e miran se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir do día 21 na súa web persoal ou en librerías independentes de Galicia. Máis temas, falamos da renovación do DNI, porque hai unha nova posibilidade de renovar o DNI aquí en Cerceda. O próximo mércores 3 de decembro, a principios do mes de decembro, se pode renovar o DNI en Cerceda e tamén o pasaporte, se aquí sí o precisan. Os axentes da Policía Nacional van a estar en Cerceda ese día, o mércores 3 de decembro, e se queren renovalo poden coller cita na Policía Municipal de Cerceda, na planta baixa da Casa do Concello. E tamén lle recordamos un día máis que, se queren obter o rexistro clave para poder relacionarse coas administracións de xeito telemático, importante na época na que estamos, pois que sepan que poden acadalo en Cerceda, na Casa do Concello, sin ter que achegarse a outros lugares. Calquera persoa que así o desexe pode achegarse ao Concello e ali no Concello, a través de un empregado público, acreditarán a súa identidade a través da presentación do seu DNI e un número de teléfono móvil onde chegará mensaxe SMS de benvida a este sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de certificado digital. E tamén lles falamos do termalismo social do Inserso, porque esta semana abría o plazo para o programa de termalismo social do Inserso no vindeiro ano 2026. Dende o pasado martes 4 de novembro xa se poden presentar as solicitudes para participar no programa de termalismo do Inserso para o vindeiro ano. Os plazos para presentar estas solicitudes pois van a rematar dependendo para a primeira quenda, que vai de febreiro a agosto, a quenda de febreiro a agosto, o prazo remata o 4 de decembro. O 4 de decembro será o último día para as quendas de febreiro e agosto. E se o que queren é estar, por exemplo, en listaxe de espera, teñen de prazo ata o 14 de maio. E para as quendas de setembro a decembro, o plazo prioritario remataría o 15 de maio e para a listaxe de espera ata o 31 de outubro. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais do Concello, na terceira planta, ou por teléfono no 981 68 60 68. Os turnos terán unha duración de 10 días en réximen de pensión completa en habitación compartida. O Inserso convocou 197.000 plazas en toda España para participar no programa de termalismo 2026, un 3,4% máis que o ano pasado, durante o período entre febreiro e decembro deste ano, con un precio que parte dende os 300 euros ata os 450, dependendo o lugar e o balneario que se elixa, entre o 85 que hai en toda España.
Pois agora imos cos deportes para saber os encontros xa desta fin de semana que se retoma moitas deles despois de un parón a fin de semana pasada. Imos coa primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas xogará fora da casa. O Queixas ven de vencer na casa esta fin de semana pasada e agora tentará puntuar ou conseguir a vitoria fora da casa en Esteiro. O partido é Esteirana-Queixas e o domingo ás 4:30 en Esteiro. Na terceira Galicia retómase a competición e hai un Pontecarreira Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 6 da tarde no campo da Chousa. O Samartiño, pola súa parte, recibe na casa o Aranga o domingo ás 4:15 no Roxo de Herba Natural e o Rodís xogará na casa contra o Mesía o domingo ás 4 da tarde no Roxo no campo de herba artificial. No fútbol femenino, que si xogaron a fin de semana pasada e conseguiron unha nova victoria, hai partido en todo alto entre o primeiro clasificado Sporting Meicende e o segundo clasificado Atlético Cercedense. O partido Sporting Meicende Atlético Cercedense femenino será o domingo ás 5 da tarde no campo grande de Meicende. Insistimos, primeiro e segundo clasificado na Liga de Fútbol Femenino na terceira división galega. En canto aos xuvenís do Atlético Cercedense, xogan fora da casa Unión Campestre Atlético Cercedense Xuvenil o sábado ás 4:30 no campo do Condús. Os cadetes xogan na casa Atlético Cercedense Cadete Xuventude Laracha o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. O equipo infantil tamén xoga fora da casa Oza Cesuras Atlético Cercedense Infantil. Xogan o sábado ás 10 da mañán no campo do Loureiro. Os alevíns, o equipo A, xoga na casa Atlético Cercedense Alevín A Santa Cruz. O encontro é o sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Mentras que o Atlético Cercedense B Alevín, en este caso, vai a xogar na casa contra o Sada B. Será o domingo ás 11:10 no Roxo. Cos benxamíns, tanto A como B, xogan esta fin de semana. O benxamín A, o Atlético Cercedense benxamín A, xoga na casa contra o Ordes este sábado ás 10 da mañán no Roxo. Mentras que o Atlético Cercedense B vai a xogar a mesma hora contra o Ordes B, tamén o sábado ás 10 da mañán no Roxo. E por último, os prebenxamíns xogan na casa Atlético Cercedense Prebenxamín Silva. O encontro é o sábado ás 11 da mañán no Roxo. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un campanal de Loureda Cerceda. O partido é o domingo ás 11 da mañán en Loureda e un San Martiño Cambre. San Martiño Cambre, o encontro é o domingo ás 11:30 no campo da Revolta en Queixas. Na segunda B de veteranos, a Solaina Rodís. Xogan o domingo ás 10:15 da mañán en o campo do Cadaval. Xa rematamos co tempo. Durante o venres, unha fronte, para mañán, unha fronte que entrará durante a madrugada, afectará a Galicia, deixando ceus anubrados con precipitacións. Pola mañán, irá desplazándose de oeste a leste, co paso das horas, esas precipitacións faránse máis ocasionais, e pola tarde incluso abriríanse claros. As temperaturas mínimas en lixeiro descenso e as máximas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán de oeste-noroeste, moderados pola mañán, con intervalos de fortes no litoral norte e noroeste, rolando a ventos do suroeste pola noite. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.